Un día máis en Estrada Televisión, partido hoxe diante de un equipo, o Nogueira de Ramuín, que ven de saltar o terreo de xogo coa súa camisola azul e as mangas blancas, pantalón negro, un equipo que hoxe visita a Bayuca en unha tarde un tanto chuviosa, pero afortunadamente e agora mesmo aínda parece que se aguantará o tempo e o campo non parece en malas condicións. Agora iremos ca alineación do Nogueira de Ramuín, tamén cada Club Deportivo Estradense, lóxicamente tamén o trío arbitral. Os árbitros, por certo, son os señores Esparís Carballo, o árbitro principal, auxiliado por Gallego Hernández e Porzás Vázquez, os tres do Colexio da Coruña. Por parte do Nogueira de Ramuín, o número 1 para Roberto, o número 2 para Carballo, o 3 para Carlos, o 4 para Israel, o 5 para Chicho, o 6 para Edu, o 7 para Pablo, o 8 para Collins, o 9 para Daniel, o 10 para Lobo e o 11 para Fabián cando salta o Club Deportivo Estradense. No banquiño co 12 John, o 13 Chupa, o 14 Jorge e o 15 San Ginés. Por parte do Club Deportivo Estradense, coa súa camisola vermella, pantalón blanco, o número 1 é para Óscar Toledo, o número 2 para Manu, o 3 para Fafú, o 4 para Amoedo, o 5 para Guti, o 6 para Marcos, o 7 para Brais, o 8 para Manuti, o 9 para Adao, o 10 para José Ramón e o 11 para Julián. No banquiño estarán co 12 Unai, o 13 Maquelele, o 14 Iván, o 15 Pepe Rico e o 16 Luismi. O trío arbitral que está xa no centro do terreo de xogo e, como lle decía, está formado polos señores Esparís Carballo, árbitro principal, auxiliado por Gallego Hernández e Porzás Vázquez, os tres do Colexio da Coruña. Vais a proceder nuns minutos xa o pertinente sorteo de campos. Aí están os capitáns, o gardameta local, perdón, o gardameta visitante Roberto por parte do Nogueira de Ramuín, Manuti por parte do Club Deportivo Estradense. E lémbrense que este partido e todos os do Club Deportivo Estradense poden vostedes velos gracias ao patrocinio da Pastelería da Estrada, a Pastelería Mimela e a Concellería de Deportes do Concello da Estrada. Vais a proceder ao cambio de campos. A nosa dereita xogará o Club Deportivo Estradense, a esquerda o Nogueira de Ramuín, un equipo que en principio dá a impresión que será o que saque de centro. E salientar por parte do Club Deportivo Estradense, así neste arranque de partido, a incorporación de novo de Julián a punta de ataque do Club Deportivo Estradense, ademais, por suposto, das incorporacións xa habituais de Manu e a ubicación de Brais, que podería ocupar o centro da zaga, o centro da defensa. Vai a comenzar o partido, agora iremos a contarlles todo o que aconteza nestes primeiros 45 aquí en Estrada Televisión, e xa saben que tamén a partir de mañá na nosa página web estará o encontro para que vostedes poidan velo cando e como o desesen. Vai a arrancar o encontro, sacará o Nogueira de Ramuín e imos poñer, polo tanto, cronómetro en marcha. Agora mesmo, primeiros 45, tocaba o equipo visitante hoxe, un equipo, por certo, mal clasificado, último na táboa clasificatoria. En principio agardan os afeccionados que se deron cita na Bayuca que sexa unha victoria clara do Club Deportivo Estradense hoxe diante deste equipo que ven, repito, de sufrir importantes modificacións tamén no seu esquema, basicamente pola mala clasificación que está tendo nesta tempada. Manuti enviando sobre a incorporación de Guti, que volve a partida logo de cumprir a sanción que lle impedía, cando hai falta, que lle impedía xogar no último encontro. Falta favorable ao Club Deportivo Estradense, falta sobre Adao. Manuti e Marcos para o saque. Xa se incorpora tamén os homes altos do Club Deportivo Estradense. Imos ver Marcos. Atención a xogada, a primeira, balón parado, a xogada de estrategia. Aí vai Marcos, o balón dentro, botou sin que ninguén tocase, marchouse directamente a saque de portería para Roberto. En principio o Club Deportivo Estradense, que coloca a Dao como dianteiro centro e pivotando alrededor del a Julián, e tamén incluso a incorporación sempre con moito perigo dende atrás de José Ramón para tentar de buscar xogadas de combinación de medio campo hacia diante. Roberto longo,
metía a cabeza defensivamente ben aí Manu, o balón que volve de novo a zona do gardameta visitante, e de novo o propio Roberto que chapou sen maiores complicacións, aínda que se tirou o chao para asegurar que o Goiro non se marchase. De novo saque longuísimo. Amuedo que metía a cabeza, o balón quedou dividido, vai chegar Fafú, o intentou no o lateral zurdo, e será saque lateral para Nogueira de Ramuín. Paulo, que deixa xa para que sexa o seu compañeiro Carballo que mova. Atención a Carballo, está buscando a ubicación en banda de Lobo, tapou Fafú, e será saque de portería para o Club Deportivo Estradense. En principio, en estes primeiros minutos, levamos 2,5 agora mesmo, o Club Deportivo Estradense non ten maiores problemas en controlar a zona de medio campo, e agardemos tamén, obviamente, que poida empezar xa. Atención a Julián, perdeu, decía que empece xa a controlar as xogadas de combinación para tentar de chegar con perigo a portería do Nogueira de Ramuín. Manu Longo buscaba a chegada para un dificilísimo intento de control de Adao, e de novo Roberto para Nogueira de Ramuín. Aí vai. Baixou Ben Collins, abreu a banda, o centro, a zona defensiva do Estradense, e Toledo que controla xa o Coiro para o seu saque dende a esquina. Na área pequena envía de novo os seus homes arriba o gardameta do Club Deportivo Estradense, que se viste de máis coa camisola que a mí particularmente encanta, cando hai falta. Decía que me encanta que son as camisetas negras. Ten coincidencia do colexiado, pero é un color habitual nos porteros. Atención ao tiro, porque a chegada con moitísimo perigo del Lobo propiciou esa primeira xogada, e o balón marchouse á dereita da portería de Toledo, en principio á esquina, e será Pablo home que saque. Aí está marcando os xogadores do Estradense a zona. Pablo atrás, Collins que non consigue controlar, chegou dende atrás para pegar con forza Edu, e o balón que se marcha a esquerda da portería de Toledo. Entre Collins e Edu intentaron sorprender nesa xogada de estrategia na chegada sobre a área do Club Deportivo Estradense. Toledo. De novo Longo. Cortou Nogueira de Ramuín. Volve a recuperar o Club Deportivo Estradense. Movimento de Adao para Fafú. Intenta chegar o lateral zurdo. Está moi tapado por Paulo. Meteu finalmente o pé Paulo, e o Coiro a córner en saque de esquina de novo para o Club Deportivo Estradense. Hacia esa zona vai Marcos para facer o que en principio fai habitualmente, e un saque moi pechado buscando o gol olímpico, o gol directo en saque de córner. José Ramón que se incorpora, tamén Adao, o propio Guti, os homes altos do Club Deportivo Estradense buscando a zona de ataque. Ainda que, repito, o máis probable é que o envío sexa directo. Aí vai. Prolongou o Club Deportivo Estradense. O centro de Manu. De novo mete o balón dentro. Sacou en principio a defensa. Vai chegar Fafú. Marchouse lleno o control o lateral zurdo do Club Deportivo Estradense. E polo tanto o Coiro directamente a saque de banda para Nogueira de Ramuín. Carballo, que xa moveu de primeiras con Lobo, fixos un pequeno lío agora José Ramón. Guti movendo atrás o Club Deportivo Estradense. O home que está máis adiantado é Adao. O envío hacia a zona de área, Julián que apelexa,
e será córner. Intentou Julián revolverse dentro de área. O último en tocar foi un home de Ramuín e, polo tanto, córner de novo favorable ao Club Deportivo Estradense. A incorporación tamén unha vez máis dos homes altos do Estradense para tentar o remate. Marcos para o saque. Minuto 7. Aí vai un vío moi pechado, sacou a defensa. Manuti devolve a zona de Marcos, non hai fora de xogo, terá que darse a volta, optou por buscar a Moedo, forzou moito a Moedo no envío agora sobre a incorporación en ataque de Guti. O centro queda para que saque finalmente Chicho. Empatada a seguir directamente fora, lateral para o Club Deportivo Estradense. Manu, outra das recentes incorporacións do Estradense, home que saca. Devolven ya. Vai buscar un envío hacia a zona de medios. Marcos. A esquerda ten a Fafú. Recibe o lateral. Marcos de novo. Aguanta o Coiro Club Deportivo Estradense. O cambio completo. Buscando a zona de Manu. Está fora de xogo o lateral e, polo tanto, xa quedou a xogada invalidada. Levantou o banderín o auxiliar de Esparís Carballo, concretamente Gallego Hernández. Marcou a xogada xa de fora de xogo que favorece a Nogueira de Ramuín. Minuto 8:30, 0-0. E ata o momento unha chegada con perigo do Nogueira de Ramuín e outra teño contabilizada por parte do Club Deportivo Estradense. Non claras ocasións de gol, quizá un poquinho máis clara a do Nogueira de Ramuín, pero sí chegadas con perigo. Refírome na xogada do Nogueira a ese envío que saía á dereita da portería de Toledo, que levaba moita intención, pero que non atopou portería. Por parte do Club Deportivo Estradense, basicamente, a xogada na que Julián, dentro de área, intentaba facer un amago e posteriormente resolver. Manu. Marcos cortou a defensa. Brais que vai a deixar para Toledo. Sacou Toledo. A patada longa directamente fora. Carballo, Israel, preparados para o saque. Carballo será o home que saque finalmente. Ese que ten o Coiro. O lateral dereito. Aí vai o saque. Forzou Manuti. Agarran o mediocampista, intenta irse e será lateral de novo. Sacou rápido Manuti. E agora Adau non foi quen de controlar. Decía que o último en tocar foron dos visitantes. Non entendeu o árbitro, polo tanto a devolución xa para o saque a Nogueira de Ramuín. A Moedo que intenta baixar co peito e conseguiu non. Era difícil o control. Aí vai o cambio coa perna zurda. Adau que intentaba buscar as costas, non chegou o Coiro a él. No medio Manuti. Pedían Manu na considerado colexiado. Manuti que abre hacia a incorporación. Atención agora de Manu. O centro de Manu. Non chegou Adau. Para o centro con moitísima intención de Manu. Minuto 10 de primeira metade. Nova chegada con perigo do Club Deportivo Estradense, aínda que o envío de Manu sobre a incorporación de Adau era difícil para o dianteiro do Club Deportivo Estradense. Tirouse, pero creo que máis por si a propia inercia ao tirarse levaba a compactar co Coiro que para outra cousa. Roberto Manuti que saltará no medio. Tamén o fixo Brais. Finalmente leva de novo o Estradense. O cambio de Manu. Fafú baixou unha ben o lateral zurdo. Está tapado. Busca oxigenar pola dereita Guti. O movimento en ataque agora de Julián. Foise o balón a Julián e será lateral para Nogueira de Ramuín. Fíxese como nestes primeiros minutos, levamos 11 minutos e medio realmente de primeira metade. Atención, despois imos co comentario. Julián
Manu. O envío ao centro de Manu moi pasado, directamente fora. Decíalles que o partido desenvolvese prácticamente en campo de Nogueira de Ramuín, pero o Club Deportivo Estradense non é quen de ligar xogadas, senón que buscan prácticamente a banda dereita con Manu e posteriormente centros, e a ventaxe a todo momento está sendo para a defensa visitante. Estou botando en falta a posibilidade de combinación un poquinho máis en curto no medio campo e sobre todo unha maior, pola súa calidade evidentemente técnica, participación no xogo de homes como José Ramón, para tentar de buscar ese pase en corto e sobre todo de crearlle complicacións máis en curto nas paredes o equipo visitante. Hai falta agora sobre Manuti. Señalou no colexiado, sacou rápido Estradense, foi ao Chabadao e será lateral para o Club Deportivo Estradense. E de novo saque. Guti. Amuedo. Ten que intentar oxigenar. Brais. Marcos. José Ramón. De novo Marcos. Ahora é donde se empezan a notar a falta de espacios. José Ramón abrindo. Manuti que recibe. A dereita incorpórase Guti. Recibe o central, vai a abrir ou intentar non marchose de un home, de dous, busca a parede, pero finalmente o envío de Julián non tivo precisión e chegouse maiores complicacións ás mans de Roberto. O momento en banda para Carballo, Fafú que a presiona, consigue levala ao lateral zurdo do Estradense, José Ramón que dobla pola izquierda, buscou dentro de área darse a volta Fafú, tiña a perna, o balón hacia a perna dereita e lógicamente Diego é un home completamente zurdo, por lo tanto cando o balón vai ir directamente fora era moi difícil que poidese buscar precisión coa perna mala, coa perna de apoyarse. Amuedo. Guti. Amuedo de novo. Brais. Gaña metros Brais. O movimento interior sobre Adao. De novo devolve para Brais. Manuti. O cambio, o intento de centro de Manuti foi defectuoso. E xa recupera Nogueira de Ramuín. Intenta sacar o contraataque. Estaba moi só no ataque Israel. E finalmente todas as opcións eran para a defensa do Estradense. José Ramón que intenta irse. Botou na fora. Agora o Nogueira de Ramuín, concretamente Pablo. E de novo lateral para o Estradense. Brais. Amuedo. Guti. Amuedo. Longuísimo de Amuedo, busca Fafú. Meteu a cabeza Fafú, deixa para José Ramón. Vai intentar un contra un. Meteu una dentro, atención con Julián. Intentó devolver Julián, levou agora o sacou una rápido o equipo visitante. Chegou para intentar salvar Fabián, era moi difícil. Polo tanto, o envío que lle facía Collins non foi quen Fabián de recuperar o coiro. Polo tanto, lateral que xa sacou o Estradense. Marcos. Pase a volta, Amuedo. Brais á esquerda vai recibir. Non ten ninguén Brais, pode avanzar metros. Parouse de novo con Amuedo. Longuísimo hora de Amuedo, intentando buscar a banda dereita a Manu. Cortou Nogueira de Ramuín, intenta meter o contraataque, pero foiselle agora na saída o coiro sobre Daniel e polo tanto de novo lateral para o Club Deportivo Estradense. Amuedo. Edu, foi o home que en principio cortaba e agora hai falta favorable ao Nogueira de Ramuín. A falta clara de Adao. Mentre se sigue doendo no terreo de xogo Pablo por parte de Nogueira de Ramuín.
Imos ver se salen asistencias ou non. En principio non hai movimento no banquiño e polo tanto reanudarase o partido sin esa asistencia. Non era Pablo, senón Fabián, o home que se estaba doendo. Dorsal número 11. Ese home que saca precisamente Marcos. Manu envía sobre chegada de Adao. Imos ver se consigue levala. Foi o Chao agora a defensa, último en tocar dio o auxiliar que foi o propio Adao e polo tanto lateral para Nogueira de Ramón. Minuto 17 de un segundo, 18 segundos exactamente. 0-0 no marcador na Bayuca entre o Club Deportivo Estradense e o Nogueira de Ramón. Estrada Televisión, vivindo, como sempre, os encontros do Club Deportivo Estradense. Manuti foi o último en pegar, pero enviaba directamente sobre o corpo de Daniel e o coiro pegaba no xogador de Nogueira e, polo tanto, de aí o saque favorable ao Estradense. Marcos, Fafú pode buscar o centro, opta sin embargo por xogar atrás con Marcos. O envío de Marcos directo e o gol de Marcos. Chega o primeiro gol do Club Deportivo Estradense, máis de 30 metros de distancia. O golazo de Marcos, entrando prácticamente pola escadra da portería de Roberto, que abre o melón do marcador do Nogueira de Ramón. O partido ponse, polo tanto, de cara para o Club Deportivo Estradense. Espectacular o gol de Marcos. O envío do mediocampista que non o pensou dúas veces e clavou un disparo perfecto sobre a portería de Nogueira de Ramón. Repito, era o minuto 18. Estamos saindo xa hacia o 19. Hai que repetir o saque. E o Estradense, que se le pon por diante no marcador neste partido da regional preferente, xornada 27, no campo municipal da Bayuca. Vimos ver agora cal é a reacción ou a resposta do Nogueira de Ramón e, por suposto, tamén a do propio Club Deportivo Estradense. Fabián, que envía lonxísimo e directamente ás mans de Toledo. Pegou con toda a intención do mundo a patada de Fabián. Manu que baixa, move de primeiras con Julián. Atención a este home, buscou a incorporación de Fafú, ten opción de controlar Fafú, vaise meter dentro de área, intentou agora xogar con Adao e hai falta de Fafú no salto sobre o xogador de Nogueira, que precisamente se está doendo no terreo de xogo. E é que ao envío de Fafú, o salto de Fafú, levaba perigo, e Pablo, evidentemente, marchouse ao chão. O envío do gardameta directamente á zona de medio campo. Manuti que salta, balón queda para Muedo e hai falta sobre Manuti, pero o árbitro aplica a lei da ventaxa. Guti, atención ao envío sobre Julián, intenta chegar o dianteiro do Estradense, pero non tiña demasiada precisión e marchouse, pero as mans do gardameta visitante de Roberto, que xa sacou un longo. Atención agora, o bote, e chega Toledo. E é que o saque era longuísimo, pero estaba moi atento Toledo diante da presencia de un Daniel disposto a aproveitarse de calquer erro no control do Estradense. Brais. Marcos intentaba meter sobre Manu, cortou a defensa. Vai intentar chegar a Dao, o balón queda suelto. E agora volve a sacar a defensa da Nogueira de Ramón. Manuti que deixa aliviando para Brais. Guti. De novo medio para Marcos. José Ramón.
O interior, sobre Julián, saeu defendendo ben agora Nogueira de Ramuín e intenta montar o ataque, ou ao menos sair con certa comodidade da súa zona Edu, pero xa viron como con moitas dificultades. Guti, Marcos, Guti de novo. O envío, cortou na defensa, José Ramón que sigue pelexando, fai o propio na axuda Manuti, chega para Marcos, abre sobre Brais, Amoedo está pedindo, dentro tamén Marcos, recibe Marcos, agora intenta marcharse Julián, foise un pouquiño, no controla Julián, consigue meter sobre Adao, abrir, ou intentaba abrir sobre Manu, pero cortou rápido Fabián para Nogueira de Ramuín, ainda que agora quen chega é Amoedo, doise Amoedo, no seu choque con Daniel. En principio, que señalou o colexiado foi falta, pero favorable ao equipo visitante, a Nogueira de Ramuín. De novo, a ubicación do disparo, antes intentou no Fabián, e probablemente volva a intentar. Está prácticamente no medio campo, pero antes, desde unha zona moi semellante, buscou portería. Imos ver agora. Pois unha vez máis, moi pasado, non chegou aí para meter a cabeza como pretendía Chicho, e o balón directamente fora en saque de portería para o Club Deportivo Estradense. Minuto 23. Vence o Club Deportivo Estradense por 1-0, lembremos. O gol de Marcos, Brais longuísimo, buscaba a Dao, pero non tiña dirección. Non había precisión no envío e, polo tanto, o balón marchouse fora directamente en saque lateral para o Nogueira de Ramuín. E será Carballo o home que saque. Ese home que trae o coiro, Carballo. Aí vai o envío, Manuti que estaba agardando, o balón queda un pouco dividido, sigue na pelexa Manuti, leva finalmente o mediocampista, bueno, intentou levala porque realmente ao final a trancas e barrancas recuperaba Nogueira, pero volve a tela Marcos, cando hai falta non apita o colexiado, o cambio total de Manu, meteu a cabeza en dúas veces o equipo de Nogueira. José Ramón bailando sobre o coiro, buscou a Fafú, está habilitado, buscou centros, sacou uno moi curto e será fora de xogo, posto que xa tiña levantado o banderín o auxiliar sobre a posición de Fafú. A patada sobre a zona de Marcos, meteu o codo Marcos, non o veo colexiado, Fafú que abaixa ou intenta baixar o coiro, José Ramón xoga con Brais, agora Manuti, de novo José Ramón, marcha José Ramón en primeira e hai falta, e atención porque se dá cartón amarelo para o xogador de Nogueira de Ramuín, concretamente para Collins, por esa entrada sobre o xogador do Club Deportivo Estradense. Creo que aclara a entrada e tamén o cartón. E Amoedo para o saque. O defensa do Club Deportivo Estradense ubicando os seus homes, xoga en corto con Marcos, abreu máis a zona de Guti, baixou agora o propio Guti, mete dentro a Dao, que intentaba buscar unha combinación, non lle saleu, e agora quen chega para intentar desatascar a zona defensiva era Guti, abrindo con Amoedo hacia outro lado. Avanza Amoedo, move con Adao, buscaba a José Ramón, non houve entendemento, recupera a Marcos, longo a zona de ninguén, hai un home no chao por parte de Nogueira de Ramuín, unha protesta e en principio cartón amarelo para Fabián, dá a impresión a min de que Fabián, o home que recibía o cartón amarelo, o dorsal número 11 de Nogueira de Ramuín. E atención porque vai o árbitro de novo hacia él, el número 11, efectivamente Fabián, anota agora o cartón. Dicía que volvía hacia él, pero era para decirle que lle enseñara o número.
porque se enseña outra, obviamente hubiera sido esa expulsión. Carballo que sacou, a patada seguida a defensa, saltaron no medio, quedou o balón dividido, Collins que non chega, finalmente baixa Julián, abre sobre a zona de Marcos, e este buscaba a Manu, chega o balón para Guti, ahora Manuti, dentro para José Ramón, marcha por dúas veces José Ramón ben, sigue o Coiro, de novo Julián, tranquilamente dase a volta, o cambio de Marcos completo a zona de Brais, ten metros Brais, buscou un interior con José Ramón, este amagou, atención, porque deixou a defensa para o seu guardameta, non podía coller, de novo baixa o intenta meter Manuti, fallou aí no despexe Carballo, e o balón o lateral para o Club Deportivo Estradense en banda dereita, minuto 27 e medio prácticamente de primeira metade. Fafú para o saque, marcando, levantando un brazo, marcando xogada. O balón dentro, Julián que deixa para José Ramón, intenta darse a volta, quedou para a defensa, sacou a cobertura visitante, a Carballo, buscando no medio, chegou a Moedo, recupera Fafú, volve a xogar con Adao, José Ramón, de novo para Fafú, rapidísimo o contraataque, pode sacar o centro, meteu no hacia o segundo, moi pasado. Julián que salta e falta de Julián no salto. Conchicho foi o que sinala o colexiado. Empurraba Julián a Checho nese salto, caía o central e polo tanto a falta que sinala o colexiado do partido, favorable a Nogueira de Ramuín. Aí vai unha vez máis o saque hacia o centro do campo e de novo a pelexa para tentar de baixar o balón e de recuperar por parte dos dous equipos. Finalmente leva Nogueira de Ramuín o balón en ataque moi longo a zona de ninguén, chegará tranquilamente ás mans de Toledo, que xa sacou moi rápido sobre Brais. Adao que se intenta dar a volta, abre sobre a zona de Marcos, Guti estaba a dereita, optou por buscar máis longo, cortou aí ben a defensa, concretamente Carlos, enviando o balón directamente fora en saque lateral para o Club Deportivo Estradense. E Manu, o lateral dereito de novo, que move sobre Guti e abre atrás, ou busca máis atrás Guti a Moedo. Agora Brais, que avanza uns metros, optaba por buscar a Fafú, cortou a defensa e de novo o saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Imos ver se o fai agora Brais ou fai o propio Fafú. Non, pois era Fafú sobre Brais. Os dous protagonistas. Marcos longo, non hai fora de xogo. Si, había fora de xogo de Manu, levantou o bandeirín Gallego Hernández e polo tanto a xogada quedará xa invalidada nese ataque do Club Deportivo Estradense, que volve ter xa o Coiro e polo tanto control do partido. Brais, Amuedo, Fafú que recibe, Manuti está solo, opta por xogar atrás, non quere complicarse aí o Nogueira de Ramuín, permite que os xogadores do Estradense manexen o Coiro sin facer moita presión. E pouco a pouco os xogadores do Estradense están agardando que avancen posicións os homes de Nogueira de Ramuín para buscar as costas e lóxicamente buscar unha xogada de contraataque. De movimentos longos é onde ten máis problemas o Club Deportivo Estradense, posto que os defensas están sempre ubicados de cara e non perden a zona defensiva, nin van buscar, como pretende o equipo vermello, os homes de defensa para ter espacios. Atención a Dao porque estaban fora de xogo. Fora de xogo, levantaron unha vez máis o auxiliar de Gallego Hernández, París Carballo, que ten o máximo traballo nesta primeira metade, e o auxiliar que está precisamente na liña defensiva de Nogueira, e como o peso do partido está o levando o Club Deportivo Estradense, obviamente os fora de xogo e todo eso na primeira metade serán basicamente todos favorables
cando agora hai falta de Guti, que marca o colexiado por derrubar a Daniel. A mí me parece que é un tanto rigurosa esa falta. Guti foi abaixo e meteu o pé sobre o coiro, pero a falta de novo perigosa, entre outras cousas porque unha vez máis Fabián buscará a portería. Se o facía antes con moitísima máis distancia, agora que está prácticamente a uns 30 metros da portería, seguro que busca a portería de Toledo. Colocou o balón con mimo e vai a buscar o envío Fabián. Aí vai, quedouselle a José Ramón, chegou Williams para intentar recuperar, finalmente meteu Brais o pé e intenta montar o contraataque Manu. Longo sobre Julián, o cambio de Julián que buscaba a Fafú, pegou nun xogador contrario e se non evita fixo o porteiro Roberto, o balón iría a córner. Manu para o saque. Oxisenan os homes do Estradense. Marcos devolve para Manu, de primeira meteu dentro, pero agora sin demasiada precisión chega o coiro para Marcos. E hai falta sobre o propio Marcos, falta de Collins, que metía a plantilla da súa bota. E polo tanto, a nova xogada de estrategia para o Club Deportivo Estradense, minuto 33. Marcos preparado, Guti que dobla pola dereita, non, opta por xogar atrás, sobre Amuedo. Brais devolve para Amuedo, abre sobre a zona de Guti, ahora de novo Marcos abrindo sobre José Ramón, metía o P. Collins, finalmente leva Fabián. Atención á xogada, o apertura que vai agora sobre Pablo, corre Pablo, facía o propio Brais, finalmente será saque lateral para o equipo de Nogueira de Ramuín e Carballo que se vai a zona para facer o saque. O envío de Carballo, está moi tapado xa o xogador de Nogueira de Ramuín, finalmente leva en falta o Club Deportivo Estradense. Había falta de Pablo, que foi o que sinala o colexiado. Sacou rápido a Amuedo para Fafú, avanza metros, o lateral zurdo deixou para Marcos, devolve. Aí vai o envío de Fafú, o balón á zona de José Ramón, aguantou ben a posesión o mediocampista do Club Deportivo Estradense, busca agora a Julián, a dereita está Manu, opta por buscar dentro para Dao, dousa volta, ou intenta darse a volta a Dao, deixa para Manu, non se entendeu aí co seu compañeiro que estaba a media carreira, quedouse clavado, e de novo posesión para Nogueira de Ramuín. O saque lateral longo, Guti que metía a cabeza, había unha especie como de carambola, pegaba, dá unha impresión a min de que en Daniel, e será lateral pero para o Club Deportivo Estradense. Manu, José Ramón, falta de José Ramón, marca o colexiado agora sobre Lobo, perdón, de Manuti, non de José Ramón, sobre Lobo. E nova xogada a balón parado para o equipo visitante hoxe. Agora non é Fabián, senón Chicho home que ten o coiro. E imos ver a xogada. Moi alta, directamente ás mans de Toledo, que xa sacou rápido buscando a saída de Fafú, tapou ben na súa progresión Collins, esa move Nogueira de Ramuín. Fafú que metía o pé, dase a volta ao lateral zurdo, moi presionado, finalmente último en tocar foi Lobo, e lateral para o Estradense que sacou rápido Brais, abrindo agora Amuedo sobre Toledo. Este para Guti, avanzou ahora uns cuantos metros na presión o equipo visitante. Brais que abaixa, perfecto control de Brais co peito, meteu sobre José Ramón, presionado por Collins, agarran a José Ramón, consigue irse, meteu no medio para Dao,
Vai xa dao José Ramón, de novo o balón hacia Fafú. O envío de Fafú defectuoso o centro. Tamén defectuosa o saque. Julián que chega, o balón queda dividido. Collins que mete o pé. Atrancase a barranca, sacou unha defensa. Chegou Pablo, meteu a cabeza agora a Brais. Intenta chegar Guti, fai no diante precisamente da oposición de Fabián. Leva con Julián, de novo Guti. Avanza metros, meteu dentro. Intentou chegar a Dao. E agora de cabeza o seu gardameta cede a defensa de Nogueira de Ramuín. Por momentos o partido parece que colle viveza, parece que colle rapidez. Tamén parece abrirse un pouquiño en canto que era a sintonía dos primeiros minutos, con un Nogueira de Ramuín moi cerrado e un Club Deportivo Estradense con moitos problemas para combinar de medio campo para adiante. Julián, José Ramón. No medio con Adao, de novo José Ramón, intenta irse hacia a banda esquerda, recibe Fafú, apoya atrás Marcos, recibe o mediocampista, cambia para a zona de Guti, o avance do central hacia a zona de Manu, mete dentro para Julián, tres homes intentou marcharse Julián, o balón que queda suelto e sale finalmente Roberto enviando o lateral e saque para o Club Deportivo Estradense. Minuto 38, quedan 7, con desconto colexiado, lóxicamente, para que remate esta primeira metade. Vence, lembremos, o Club Deportivo Estradense por 1-0 a Muedo. Brais que recibirá con metros. Fafú. De novo Marcos. Agora José Ramón, entre tres homes. Abrindo con Julián. Meteu o pé a punta da bota o central Chicho. Recupera para intentar salir o Nogueira de Ramuín. Manu. O envío de Manu. José Ramón levantouse Llocoiro e aí fora de xoga de Julián. No intento de parede de José Ramón foise ya arriba o balón, pero ademais xa estaba Julián en fora de xogo, segundo marcaba o auxiliar de París Carballo. Roberto, de novo unha vez máis no saque. Moi alto envío ao centro do campo. Marcos que salta, consigue baixarla a Pablo, recupera o Club Deportivo Estradense. Marcos, Guti, que chega xa. O cambio completo de Guti, intenta chegar Fafú, imos ver se consigue controlarlo. Marchouse no segundo bote xa a Fafú. O balón era moi complicado para o lateral zurdo e levaba moita forza e ao botar colleu aínda máis. E foise directamente a saque lateral para Nogueira de Ramuín, para Carballo. Prolongou Pablo e hai falta agora por derrubo sobre Daniel de Brais. Starsky, o adestrador visitante, dando instruccións aos seus homes. E Carballo de novo preparado para facer o saque. Chicho, perdón, non Carballo. O central, o dorsal número 5, ese home que saca. Non hai dirección, meteu no prácticamente de volea na área. Marcos. O balón á zona de Adao. Intenta a parede con José Ramón, en velocidade José Ramón, busca a Vaselina, pero non lle saleu ben. O mediocampista do Club Deportivo Estradense. E chapou Roberto. A intención de José Ramón era clara, buscar a Vaselina sobre a opción de ver adiantado o gardameta visitante, pero saeulle un pouquiño corta e polo tanto quedouselle clara tamén para as mans de Roberto. Fafú no medio con José Ramón, intenta irse José Ramón, vaise. Xoga agora con Manuti, dase a volta a Manuti, deixa para Marcos, a dereita tiña Guti, opta por irse do propio Marcos, agora Adao que deixa para Fafú, non é fora de xogo, atención a Fafú, ao balón atrás, José Ramón, quedouse por dúas veces corto na súa reviravolta José Ramón, e a xogada xa termina en saque para Nogueira de Ramón, que o fixo rápido, intenta chegar aí Lobo,
Guti que agarraba o mediocampista visitante e na falta favorable a Nogueira de Ramuín, minuto 41 e medio. 3 e medio, polo tanto, me imagino que o colexiado descontará como máximo un minuto, non se perdeu moito tempo nesta primeira metade, e polo tanto, a piques de irnos a vestiarios, xogadores, con un resultado que en principio é favorable ao Club Deportivo Estradense, pero que non pode descoidarse de cara á segunda metade. Atención á volta, ao intento de reviravolta que estaba intentando facer Daniel, e será córner favorable a Nogueira de Ramuín. E todo Nogueira de Ramuín prácticamente sube para tentar o remate. Fabián, que será o home encargado de sacar, e os homes altos do equipo visitante, especialmente Israel e Chicho, os dous centrais xa dentro de área para tentar de buscar o remate, o saque dese home que está colocando o mismo. Fabián, aí vai o balón, quedouse no medio e medio e finalmente novo córner na saída de Toledo. O último en tocar foi Guti e de novo o saque para Fabián. Aí vai unha vez máis. Agora meteu a cabeza Moedo, volve o balón para Fabián, intenta meter, Fafú que corta, saca Fafú, o balón ao medio, aí están todos os homes de Nogueira de Ramuín, pero Israel non foi quen de controlar o coiro ben. José Ramón que chega, buscou perfectamente o gorro, José Ramón, e agora Abreu sobre mano e marchouse á esquerda da portería de Roberto. Veu perfectamente José Ramón a ubicación do seu compañeiro, optou por non buscalo, por si se marcaba o fora de xogo, intentou el mesmo definir na xogada, pero marchouse un pouquiño á esquerda da portería dese home de Roberto que sacará. Aí vai o envío. Manuti, Marcos que mete o pé, pero o balón queda para Fabián. Caeu Fabián, non hai falta, continúa Manuti. Agora chega defensivamente ben Carlos, meteu longo a zona de ataque, e aí cortou a Moedo enviando fora. En último minuto, estamos no 44 desta primeira metade. Lateral para Nogueira de Ramuín. Fabián, que está na zona de saque, tamén Carlos, finalmente será Carlos home que saque. Sofixo, dous a volta, intenta dar a Lobo, e imos ver por que córner. E Pablo que corre xa para facer o saque. Córner favorable a Nogueira de Ramuín. Aí vai o envío. De novo intenta moi pechado, se meteu a cabeza e sacou Guti, quedou para Colin Socoiro, chega José Ramón, cai José Ramón e hai falta sobre o mediocampista do Club Deportivo Estradense. A falta que intenta sacar rápido Marcos. Fafú que controla, move sobre a zona de Adao, incorpórase o dianteiro, meteu agora de novo sobre Fafú, mas moi longo, ia moi longo o envío de Adao sobre Fafú, e polo tanto o balón ás mans de Roberto. Estamos en tempo xa de desconto, tempo engadido, levamos 30 segundos xa. Brais, que foi o último en tocar, sin embargo Daniel devolveu ya para, final da primeira metade. O resultado de Club Deportivo Estradense 1, Nogueira de Ramuín 0. Exactamente descontou 38 segundos o colexiado. Xa lle decía eu que non era obviamente unha primeira metade que se perdese moito tempo, e polo tanto había moitas opcións de que rematase como rematou, prácticamente sobre o cronómetro. Bueno, pois aquí poñemos nós tamén, cando os xogadores se van a túnel de vestiarios, poñemos nós tamén punto e seguido a esta transmisión. Xa saben que despois de 1 minutos volveremos para vivir en Estrada a Televisión, e como sempre, por xentileza da Pastelería Mimela e da Concellería de Deportes do Concello da Estrada, a segunda parte deste Club Deportivo Estradense 1, Nogueira de Ramuín 0. Ata agora mesmo.
Saúdos unha vez máis, señoras e señores, benvidos á segunda metade deste partido que estamos vivindo en Estrada Televisión, por xentileza de Pastelería Mimela e da Concellería de Deportes do Concello da Estrada. Xa saben vostedes, ao final dos primeiros 45 minutos, o resultado é de Estradense 1, Nogueira de Ramuín 0. En principio estaba fixándome no equipo da Estrada e tamén no Nogueira de Ramuín, en ambos os dous por se había algún cambio. Non o vexo, eso significa que comezará a segunda parte cos mesmos homes que principiaban o encontro. Non houve ningún cambio ao longo dos primeiros 45 minutos en ninguna das dúas escadras. O equipo estradense que por rachas chegou con certo perigo á zona defensiva de Nogueira de Ramuín. Tamén hai que lembrar unha chegada do propio equipo visitante á zona defensiva do Club Deportivo Estradense nada máis principiar o encontro, pero pouco máis dou de si esta primeira metade que xa vai comezar na segunda parte. Lembremos que o árbitro es París Carballo, que xa está mirando o seu cronómetro, e o encargado de dirixir o encontro sacará de centro o Club Deportivo Estradense. Adao e Julián son os homes que tocarán inicialmente o balón para o equipo vermello. A nosa esquerda, o Club Deportivo Estradense, a dereita, Nogueira de Ramuín. Agora mesmo arrancou a segunda metade, tocou o Estradense, move José Ramón. Buscaba a Julián, chega suelto o coiro agora para Fafú. José Ramón, que se intenta marchar. Non hai falta, sí. Agora digo colexiado que houve falta de Lobo sobre José Ramón. E nova opción a balón parado para o Club Deportivo Estradense. A zona baixá o autor do único gol, ata o momento no electrónico, Marcos, para buscar, me imagino que un envío directo a portería de Roberto. En principio vai a colocar Pablo diante do coiro. Dillo o árbitro que ten que ser un poquinho máis atrás. E aí está xa Marcos para o envío. Aí vai Marcos, moi pechado, meteu a cabeza e casi o envío de Julián sorprende a Roberto. Tocou Julián e o balón marchouse á dereita dese home do gardameta de Nogueira de Ramuín. Na primeira aproximación con perigo do Club Deportivo Estradense, xusto no primeiro minuto tamén da segunda metade. Roberto, Manuti, que metía a cabeza. Marcos busca a saída con Adao. Chega Julián na pelexa. Cortou agora a liña de centrais e Israel envía directamente a saque de banda para o Club Deportivo Estradense. Fafú. José Ramón que se acerca, opta por buscar a Julián, cortou a defensa. Mesmo sitio, mesmo saque. Ahora de novo para Manuti, devolve para Fafú, baixa o lateral zurdo. Busca o centro, moi pasado. Baixa hacia outro lado, intenta chegar na recuperación o estradense. Facío en primeiro lugar Manu, meteu dentro agora Marcos, o balón dividido. Julián que intenta pelexala aí, fai o propio Adao e hai falta do xogador brasileiro e polo tanto sacou xa rápido Nogueira de Ramuín. Intenta cortar Guti, vai a axudar a Moedo. O último en tocar foi a Moedo. El lateral para Nogueira de Ramuín. Sacou rápido Carballo, cortou de novo Moedo. O balón que bota. E Carballo deixa que se marche de novo a saque lateral para Nogueira de Ramuín. Por lo tanto, Carballo que deixa para que sexa Carlos Omi que saque. Aí vai Carlos. Sacou en curto. Devolven ya. Tapa Manu. Intenta sacar o centro Carlos. Marcharse de Manu. Consigue en primeira instancia. Finalmente hai falta de Manuti favorable a Nogueira de Ramuín e polo tanto opción a balón parado para o equipo de Ourense. Imos ver, porque a falta ten bastante perigo, está un poquinho aberta e pode buscar portería Nogueira de Ramuín. Minuto 48 agora mesmo. Aí vai o envío directo, meteu as mans Toledo. E de novo o coiro chega para Pablo, o home que sacaba. Volve a centrar. Sacou agora a Moedo. E hai falta posto que empurraban o central do Club Deportivo Estradense, que xa sacou rápido Marcos, longo. Corre para intentar chegar Julián. Imos ver se consigue controlar. Levou en primeira instancia.
diante del Israel. Douse a volta. Están moi só, ten que buscar apoios. Finalmente o balón tocou no Israel, ese era córner favorable ao Club Deportivo Estradense. E deixa xa Julián que Marcos saque dende a esquina. O mediocampista, un home que é especialista en todo tipo de xogadas a balón parado. Marcos. Moi pechado, meteu as mans agora o gardameta visitante, o balón dividido, intentou chegar Manuti, non o conseguiu, e finalmente Guti cede xa para Amoedo. Toledo, que devolve a zona de centrais de Nogueira. No medio campo saltou Williams con Manuti, pedía falta Manuti, non concedeu o colexiado, leva Edu. Longo sobre a incorporación de Pablo. Amoedo que aguanta o coiro. Pablo que empurra o propio Amoedo e finalmente sae o balón para o Club Deportivo Estradense. En falta, que marca o auxiliar e xa sacou Amoedo. Fafú. No medio para Marcos. A dereita xa se está movendo Manu. Opta por xogar máis en curto con Guti. Agora no medio con Adao. Atención a este home. Ten moito perigo nas súas botas. A dereita para Manu. Recibe Manu. Atrás. Aí non había ninguén. Xa recupera a liña de centrais. E intenta montar o contraataque o Nogueira de Ramuín. Pablo que corría, vai chegar a Amoedo tamén, cortou a Amoedo diante da presencia de Daniel, enviando o balón directamente fora. El lateral para Carballo. Vimos ver, sacou Carballo, tamén intentou chegar Collins, pero que na leva é a defensa do Club Deportivo Estradense. Amoedo. Non se lle move ninguén arriba. Busca agora a Fafú. Controlou ben o lateral zurdo. Cambiou totalmente sobre Adao. Non hai fora de xogo. Atención de Adao. Pode haber ocasión clara para os Estradense. O tío de Adao. Fora. Non existía fora de xogo. Pedían os xogadores de Nogueira de Ramuín. Fora de xogo de Adao. Non asinalaba o colexiado. E a xogada con muitísimo perigo favorable. O Club Deportivo Estradense non acertou a Adao a definir ca portería de Roberto. Manuti que cede para Toledo. Fafú vai a aguantar o balón. Leva entre dous homes, cae Fafú. E será falta para o Club Deportivo Estradense que xa sacou rápido. Marcos buscando agora a incorporación de Manu como falso extremo. Baixouna. Pero o balón xa estaba fora. E agora sacou rápido Carlos para Nogueira de Ramuín. Está moi presionado o central. Atención ao saque, porque tiña moito perigo na súa presión. Baixou agora o Estradense. Manuti. Julián está tapado por dous homes. Deixa de novo para Manuti. Moi pechado Manuti. Chega Williams, leva o xogador, ou Collins, perdón, o xogador do Nogueira, que abría xa sobre Pablo, o centro de Pablo, e o balón directamente a saque de portería para o Club Deportivo Estradense. Sacou rápido Toledo sobre Fafú. Con metros, Diego. Julián, tapado, opta por buscar a Manuti, meteu hacia adentro Manuti, o balón quedou dividido, vai a zona de Manu, vai doblar Marcos, Manu que avanza metros, busca un semicentro, Julián dentro, tardou un poquillo, volve para José Ramón, pensou no José Ramón, abre para Marcos, o centro hacia o segundo, chegou Julián e tapou agora Roberto. Chegou Julián para meter o pé, o centro que sacaba Marcos, tapou Roberto, boa ocasión para o Club Deportivo Estradense, minuto 53, 8 polo tanto desta segunda metade. E agora o saque de esquina, de novo para o Club Deportivo Estradense. Marcos, moi pechado, o balón vai á zona de Fabián, saca o pé Fabián, recupera Manu para o Estradense, devolve para Guti, intentou amagar Guti, deixa de novo o Estradense que o balón vai hacia a zona con menos homes de Nogueira de Ramuín, para intentar de aliviar un poquinho a presión dos seus puntas. Amoedo, Brais,
Avanza o central. Non houve precisión para o que quería, que era buscar a José Ramón. Collins, que buscaba a zona lateral. Paulo, que está pelexando xunto co propio Brais. Finalmente, no medio campo intenta marcharse agora Lobo, abrindo sobre Fabián. Mais á esquerda sigue o ataque do equipo visitante. Xírase agora Edu. O cambio total a zona de Carballo. Aí non vai a presionar ninguén. Agora tímidamente Fafú. O envío hacia o centro. E recupera o Estradense. Quedouselle a José Ramón. E recupera de novo Nogueira de Ramuín. Concretamente Edu, home que se foi hacia a banda, pero xa sen saída de xogada. E polo tanto o balón directamente en saque lateral para o Estradense, cando vai haber un cambio no equipo visitante. Concretamente entrará Jorge, o dorsal número 14, e imos ver cal é o home que abandonou o terreo de xogo por parte de Nogueira de Ramuín. Aí está preparado xa Jorge. O home que se vai é ese que ven vostedes, o dorsal número 5, Chicho, que saía enfadado, dáballe unha patada á valla, enfadaba ao respetable e logo pedía disculpas Chicho por a súa acción. Guti, Amoedo, no movimento hacia a banda, Brais, perdón, ahora Marcos, longuísimo, busca a chegada de Fafú, e aí fora de xogo, xa tiña levantado o auxiliar o banderín, e polo tanto a xogada quedaba invalidada e se dá fora de xogo para Nogueira de Ramuín. Cando se cumplen agora 10 minutos desta segunda metade, 10 e medio para ser exactos, e o partido continúa na mesma dinámica que remataba a primeira metade. Un Club Deportivo Estradense que sabe que está por diante, sin descuidarse, pero ten un gol a favor, e o Nogueira de Ramuín que momentáneamente sigue defendendo o mellor que pode a súa zona e buscando sorprender en unha xogada, sobre todo a balón parado, o Club Deportivo Estradense. José Ramón que non chega, o balón que pelexa Manuti, queda dividido para que intente montar o ataque o Nogueira. Atención que pode haber peligro agora. O envío moi suave de Lobo foi ás mans de Toledo, que xa sacou rápido para Fafú. Avanza o lateral, non ten ninguén por diante. Buscou agora meter dentro, marchouse José Ramón de dous homes, abre a zona agora de Manu, dentro de área, pisa área, moi pasado o envío, vaise perder, non chega para intentar recuperar a Dao. Atrás con Fafú, terá que xogar ainda máis atrás, faino con Brais. O cambio completo de Brais hacia o outro lado, intenta baixar a Manu, non foi quen. O control defectuoso, marchouse a Manu e directamente o saque lateral que xa sacou rápido Carlos. Leva José Ramón, aproveitouse do erro dos dous xogadores de Ramuín, deixa atrás para Marcos. Pegou Marcos e o balón bota, colleu perigo, pero Roberto en dous tempos chapou e polo tanto conxurou calquer opción para o Club Deportivo Estradense. E é que non o pensa nunca Marcos. No momento en que ve zona de tiro, tanto coa perna dereita como coa zurda, busca directamente a opción de sorprender a ese home que agora opta por sacar o coiro de encima. Roberto, Marcos, a pelesa no medio campo é brutal, vexan a vostedes. Finalmente o coiro que chega a zona de banda, Fabián, o último en tocar foi un home de Nogueira, e agora que intenta irse é a Dao Cai, e hai falta favorable ao Club Deportivo Estradense. Deixa xa Manu, de novo o coiro para Marcos, e métese xa arriba na área Guti, o propio Manuti e obviamente os homes altos do Club Deportivo Estradense para tentar de buscar conectar un cabezazo e que poña o segundo gol. Aí vai Marcos, o envío casi directo, casi sorprende a Roberto. Con que intención disparou a portería Marcos.
Lateral para que saque Diego Castro, para que saque Fafú. Ven a sudar José Ramón, recibe. Dase a volta entre dous homes, agora non topou quen, o envío a Marcos e pegou na directo Marcos coa súa zurda. O balón colleu forza, pero foise á dereita da portería de Roberto. Con que forza engatillou Marcos, tal como lle viño Coiro, á portería. Manuti metendo a cabeza, chegou Manu tamén, levou na finalmente, intentou na levar José Ramón, recupera a Nogueira de Ramuín, fixo a bicicleta Collins, marchouse a banda sobre Fabián. O cambio total de Fabián a zona de Toledo, e atención a Fabián porque caeu no chao e cando quiso facer ese saque, a verdade é que pudo lastimarse. Marcos continúa o xogo, está dando un boto balón fora, Guti abreu sobre Manu, non é fora de xogo, pode dar a volta a Manu, buscar o centro, sacou uno hacia o segundo, engatillou como lle viña José Ramón, e agora que na saque Nogueira de Ramón, chega Guti para recuperar. Caeu Guti, hai falta sobre Guti e será cartón amarelo para Carlos. Estáse doendo, cartón amarelo para Carlos, estáse doendo precisamente Guti da xogada. O central do Club Deportivo Estradense e o cartón amarelo para Carlos. Mentres tamén se está atendendo a Fabián Oladiño do banquiño, e vai se producir de un momento a outro cambio. Agora está pedindo Starsky no equipo visitante, concretamente entrará San Ginés, o dorsal número 15, e xa non volve o home que está sendo atendido, Fabián, a banquiños, posto que a lesión parece que pode ser importante, ou ao menos o certo é que os xogadores máis que os xogadores, os auxiliares do equipo visitante atenderan o xogador que estaba lastimado na súa xogada. Amoedo. O cambio de Amoedo, busca a Manu, meteu a cabeza a Carlos e botona directamente fora. Sacou rápido Marcos, intenta irse a Dao, quedoulle curta, sacou agora de novo Lobo. Vai a recuperar San Ginés, pero finalmente quen na leva é José Ramón con Marcos. Deixou agora Julián para Manuti, envía sobre Fafu, pero estaba en fora de xogo o lateral zurdo do Club Deportivo Estradense. Levantara o banderín o auxiliar Zas Vázquez de Esparís Carballo, polo tanto a xogada, como digo, invalidada. Guti que deixa para que Toledo a saque prácticamente de encima. Carlos que metía a cabeza, queda o balón para Manu, de novo xoga ou intentaba con Adao, volve á zona de Carlos, presiona Adao, chega Manu, recupera Adao, deixa que pase máis ben o balón, cortou agora de novo a defensa visitante e o último en tocar foi Manuti, enviando o balón a saque de banda e polo tanto posesión para Nogueira de Ramuín. De Fabián que abandona entre os aplausos dos afeccionados o terreo de xogo, axudado polos auxiliares, mentre se sacou xa o saque de banda. O xogador do Nogueira de Ramuín que se lastimara naquela xogada. Manu que xa sacou a zona de Amoedo. Guti, Manuti, Adao cae e hai falta sobre Adao e de novo sacou para Manuti xa Guti, abrindo hacia o outro lado o movimento para Brais. Aí arriscouse moito Brais, chegou Fafú, abreu de novo para Amoedo, desconxestionou o lateral, volveu a abrir a súa zona Amoedo,
moi longo e sin dirección a zona de ninguén, e polo tanto Roberto que chapa para Nogueira de Ramuín. O gardameta Roberto que xa saca, e Marcos que baixa para Fafú. Un contra un de Fafú, caía Dao, non pasou nada di o árbitro, sacou xa de novo a defensa. Agora viña a presionar a Moedo, recupera de novo Brais, Marcos, Manuti, chega forzando agora Nogueira de Ramuín a xogada na banda, a xogada hacia Lobo, chega para recuperar Manu, a Moedo, Marcos, polo medio con José Ramón, móvese a Dao, cambia totalmente, José Ramón, buscaba a Julián, saleu para pegar Roberto, e agora que na baixou foi en primeira instancia Lobo ainda que non ven, e polo tanto aproveitou o Estradense, a Dao, caeu a Dao, viu Crexado que non hai falta sobre o dianteiro do Club Deportivo Estradense, polo tanto a posesión para Nogueira de Ramuín. Roberto, Manuti non estivo ben no control, marchou o señor Coiro, tamén o propio Nogueira de Ramuín, e o balón directamente a saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Manu, Manuti, Brais, Fafú, Julián, Fafú no apoio, a parede con Julián non foi boa, cortou a defensa, meteu agora Brais a cabeza e o balón directamente fora en saque favorable a Nogueira de Ramuín. Por lo tanto, o saque para Jorge. Cabeceou en primeira instancia San Ginés e finalmente Fafú que a devolve dentro do campo. Manu intenta aproveitarse do bote, a cabeza neste momento está sendo, ao menos para o Club Deportivo Estradense, a que ten que mandar. Teñen que saber que hai que xogar co tempo e tamén hai que xogar ca posición do equipo en canto a súa ubicación sobre o terreo de xogo. E dame a impresión de que están forzando demasiado o que é a maquinaria en canto aos movimentos en ataque. Non hai fora de xogo, atención a Julián, pode chegar ao segundo, e o segundo gol de Julián. Minuto 21 da segunda metade, chega o 2-0. Aproveitouse Julián da xogada, o envío en profundidade, non había fora de xogo, ben o desmarque do dianteiro do Club Deportivo Estradense, e chegaba ese segundo gol para un dianteiro que sigue demostrando partido a partido da súa categoría, da súa capacidade e da súa velocidade a hora de definir cando hai espacios e sobre todo cando recibe balóns aptos para poder xogar nun contra un de cara ao gardameta contrario. O gol de Julián que franquea unha vez máis o encontro, o 2-0 obviamente é un colchón máis que importante para o Club Deportivo Estradense, e hai que lembrar tamén que estamos pois neste momento no minuto 22, polo tanto quedan escasamente 23 minutos para que remate o partido, e eu creo que o pescado está vendido ou prácticamente vendido, aínda que, como sempre tamén digo, no mundo do deporte, ata que o árbitro sinala ao final do encontro non hai nada decidido e todo pode acontecer. Fafú, que conseguiu darse a volta e moverse con Julián, vai buscar un cambio completo, optou sin embargo por xogar con Guti máis cerca, pedía Manu, recibe o lateral dereito, move con José Ramón de primeiras, agora de novo con Manuti, buscaba a Marcos, o balón que queda suelto para o propio Manu de novo, meteu na entrada, atención de Adao, pode intentar un contra un Adao, vai no facer, marchouse ben, deixa atrás para Manu, este agora con Marcos, intentou habilitarse, caeu Marcos e será falta. Falta, e ademais dá a impresión de que será cartón para ese home, efectivamente, para Edu, o dorsal número 6 de Nogueira de Ramuín, e falta perigosísima contra a portería de Roberto. Dende aí é un auténtico especialista o xogador do Club Deportivo Estradense, Marcos. Estou absolutamente seguro que buscará a portería e ademais pode ser o terceiro gol. A pantalla, a barreira que está poñendo agora o gardameta visitante, en principio
3-4 homes. E imos ver, posto que realmente ten moitísimo perigo a falta. Marcos preparado. Aí vai o envío. E fora. Marchouse diante, eso sí, da estatua que facía Roberto. O balón a súa dereita, cando vai haber un cambio no Club Deportivo Estradense. Entrará Unai e imos ver que home abandona o terreo de xogo. En principio dá a impresión de que será Adao. Efectivamente, Adao, o brasileiro recientemente incorporado no Club Deportivo Estradense, que abandona o terreo de xogo. Entra Unai no minuto 24 desta segunda metade. Dianteiro por dianteiro, a forza de Unai. Miralle moi ben o Club Deportivo Estradense na pelexa en zona de área cos xogadores de Nogueira de Ramuín. Unai que busca a chegada de Fafú. Vai intentar buscar o centro, douse a volta, meteu o balón hacia o segundo, a cabeza de Manu e o gol de Manu. A xogada polo libro. O envío de Fafú buscando o segundo pau. Manu que saltaba, metía a cabeza e chegaba o terceiro gol para o Club Deportivo Estradense. Minuto 25 de segunda metade, 70, obviamente, no cómputo xeral do partido. 3-0, gaña o Club Deportivo Estradense. O certo é que saltou Manu a por todas no coiro. Dame impresión de que non hai falta. No salto hai que repetir o saque. Decía que pedían falta os xogadores de Nogueira de Ramuín por empurrón o defensa de Manu, pero habiendo a impresión de que non había. En todo caso, sempre digo mesmo, o que manda é o colexiado e, obviamente, el xa decideu sinalando o gol. Manu de novo, atención, douse moi ben a volta, moi ben o recorte, busca o centro, máis que o centro, dome a impresión de que buscou sorprender na curta. O gardameta visitante agora está tapando a saída de Israel, e foi o propio Manu o último en tocar, polo tanto, lateral para Nogueira de Ramuín. Digo que me dou impresión a min de que no intento anterior Manu deu a opción de marcar outro gol e ademais sorprendendo, posto que en vez de buscar o centro, que era o que todos agardábamos, buscou o pau curto e o salto con bueno, eso, o porteiro, máis que o salto, a ubicación do porteiro estaba realmente de marcar en unha desas xogadas de inteligencia. Move Nogueira de Ramuín, o balón longo, a zona defensiva, meteu Manuti, baixou José Ramón, Manu. O último en tocar foi un home de Nogueira de Ramuín, concretamente Edu, polo tanto, novo saque lateral para o equipo da Estrada. Guti, para facer o saque, atrás, con Amoedo. Brais, que a pedía no outro lado, recibe. Hacia ali, acércase Pablo. Xogou con Marcos. Abreu sobre Fafú. Marchouse no control a Diego Castro, a Fafú, e agora o saque lateral para San Ginés, que xa sacou rápido. Queda dividido o balón, finalmente o taconazo de Marcos sobre Fafú, devolve xa para a zona de Brais, e este sobre Amoedo. A dereita ten a Guti, máis por diante pedía ese home que recibe Manuti. O envío de Manuti á zona de Unai, dase a volta Unai, abre agora con José Ramón, fai o propio con Fafú, pode buscar o centro, de novo hacia o segundo, moi pasado. Mais que centro agora, saeulle un envío buscando o pau largo a Fafú, e polo tanto saque de portería para Roberto. O gardameta visitante Roberto, que busca unha vez máis o centro do campo. Saltou de cabeza, San Ginés foi o último home en tocar, o balón queda para a saída de Lobo. No medio a pelexa, finalmente Amoedo, pero xa estaba a xogada invalidada, aínda que o auxiliar mantén o banderín levantado porque había fora de xogo. A verdade son destas xogadas donde unha vez que xa o equipo da Estrada ten
o balón. O certo é que parar o partido para facer un saque, un fora de xogo, pois non ten demasiado sentido, posto que tiña o propio equipo da Estrada o balón e non queda nada beneficiado pola xogada. Pero en fin, Manu, vamos a ver se chega non. Non foi quen de chegar, marchou o balón directamente fora, saque lateral favorable a Nogueira de Ramuín. Cando se vai producir un novo cambio no campo deportivo estradense, Manuti que abandonará o terreo de xogo, Iván que entrará na súa sustitución. Aí entra precisamente o xogador Iván por parte do Club Deportivo Estradense. Marchouse Manuti. Atención aí a Israel. Sacouse o Coiro prácticamente de encima. Fafú que mete a cabeza. No salto dividido o Coiro queda na zona de frontal da área. Julián que meteu o corpo máis que outra cousa. E sigue levando ao dianteiro do Estradense. Busca xogar agora de primeiras con Iván, perdón, con Unai. Atrás de Unai, Brais, o cambio completo. A zona de Manu, vamos a ver se consigue controlar. Ben, o control o lateral dereito. Por dentro con José Ramón. Vai intentar agora darse a volta a José Ramón. Entre dous homes, caeu José Ramón, non hai falta, sacou a defensa. E será Diego Colexiado que saque lateral, pero favorable ao Nogueira de Ramuín. En banda zurda, e con todo Estradense moi cerquiña do saque xa, adiantando liñas, para evitar que saia fácil o equipo visitante. Marcos na pelexa e lateral, pero para Nogueira de Ramuín, diante de Lobo. Sinala o Colexiado. O saque xa, finalmente de Carlos, empatada arriba. Meteu a cabeza a Moedo. O balón solto a zona de Jorge, a patada de Jorge. Vaise ir directamente á zona defensiva do Estradense. Agora intenta buscar polo medio. Atención que aí pode ter algo máis de perigo o Nogueira de Ramuín. O centro moi pasado, meteu a cabeza a Moedo. Intenta baixala de primeira Collins, e hai falta, pero do propio Collins sobre o xogador do Club Deportivo Estradense, sobre Iván, e polo tanto a posesión para o equipo vermello no minuto 76 e medio prácticamente, é dicir, 31 minutos e medio de segunda metade. Atención ao roubo que pode ter moito perigo de Collins, meteu dentro, chegou para cortar a Moedo sobre a presencia de Daniel, e finalmente sacou en banda azul do Club Deportivo Estradense. Brais sobre Fafú, este no medio sobre ese home que se dou a volta, Julián, abre a máis hacia a dereita, Marcos. Agora sobre Manu, controlou Manu, ben, pode buscar o centro hacia o segundo, a cabeza que non chega de Unai, o balón que queda para Marcos, intenta, Fafú, e agora a patada sin dirección foi a de José Ramón. Pegoulle José Ramón con fe, pero sin dirección, o balón enviou uno directamente a saque de portería. O medio centro, mediocampista do Club Deportivo Estradense. Roberto para o saque. Aí vai o guardameta de Nogueira. No medio, salto de Iván, recupera Collins. Atención a xogada, porque saeu en dous tempos Toledo e botou o balón directamente para que intentase montar contraataque o Club Deportivo Estradense. Imos ver se o consigue Julián. Fafú que doblaba, chega o lateral para o centro, mete hacia o segundo, pero chapou agora ben Roberto para Nogueira de Ramón. O saque moi longo, deixou a Moedo que botase e vaise xa directamente á zona de Toledo. Guti no medio con Iván, baixouna aí agora ben Julián, tamén se dou a volta, xoga con en primeira Fafú, deixa agora no momento con José Ramón. Marcos por dentro, vamos a ver para Manu, porque chegou antes, anticipou ben aí Roberto, e polo tanto conxurou as opcións de perigo que tiña a incorporación como extremo de Manu na xogada. Guti
O balón pegou no propio Guti, logo do envío con forza de Lobo, e será saque lateral, pero para Nogueira de Ramuín. Daniel, o home que ten o coiro, e vamos a ver se saca ele ou deixa que sea Lobo, non. Lobo será o home que saque. Aí vai o saque, de novo devolven para él, leímos ver agora porque será lateral, unha vez máis favorable a Nogueira de Ramuín. Cambiamos a entrar en 10 últimos minutos. Quedan exactamente 11 agora para que remate o partido, lógicamente tamén, o que desconte o colexiado, que supoño, unha vez máis non será demasiado, non fixo ningún tipo de desconto na primeira metade, tampouco creo que faga na segunda, tanto polo resultado, con un 3-0, obviamente, o Peixe está vendido, como tamén, posto que é verdade que ningún parón grave houbo na segunda parte, non encontrou. Guti, Manu, Unai que apoyaba, opta por darse a volta, Manu, Guti de novo, o balón hacia outro lado, José Ramón abrindo sobre Fafú, por diante, buscou de novo a José Ramón, o centro deste, Iván que non chega, Unai, perdón, que non chegaba, e o balón directamente a saque de portería. Digo colexiado que o último momento car foi un home do Club Deportivo Estradense, polo tanto, saque de portería para Nogueira de Ramuín. Cando hai un novo cambio no Club Deportivo Estradense, vai entrar Pepe Rico. Vamos ver. Entra Pepe Rico, dorsal número 15, márchase Manu. Cambio, polo tanto, no Club Deportivo Estradense, minuto 35 de segunda metade, 10 para que remate o partido Pepe Rico, que se vai a zona de medio centro, a súa natural, e Brais que se cae un poquinho agora a zona de lateral dereito por parte do Club Deportivo Estradense, a zona que estaba ocupando Manu. Rico que tocou para Guti, este xoga de primeiras con Brais, intentou irse Brais, recupera en primeira o balón Nogueira, Daniel, pero logo non foi quen de marcharse o xogador visitante, polo tanto, o saque lateral para o Club Deportivo Estradense. Guti para o saque, atrás con Pepe Rico, a esquerda ten a Amoedo, opta por xogar ahora Toledo co propio Amoedo, meteu a Amoedo sobre Fafú, devolve a zona agora de defensa, o Fafú perdeu, atención Iván, pode recuperar Nogueira, o balón dividido na frontal, sigue pelexando Marcos, chega para a incorporación de Edu, corre sobre a zona de Lobo, Marcos que intentou facerlle un caño ao Lobo, non lle saleu, meteu dentro o Lobo, e agora chegou dende atrás para tentar de axudar na defensa Julián, caía Edu, pero o árbitro consideraba que non pasaba absolutamente nada, aí vai o centro, e Toledo que chapa sen maiores problemas para o Club Deportivo Estradense. Amoedo que sacou para Iván, José Ramón, perdeu José Ramón, intenta montar Edu contraataque, metía o P. Collins, abreu hacia a banda dereita, corre por ali o centro, sacou Nogueira de Ramuín, Pepe Rico que vai, sacou peito, non foi quen de controlar, marchou o balón fora, será córner favorable o Nogueira de Ramuín, diante da presencia precisamente de Daniel, e agora o córner que sacará Paulo para Nogueira de Ramuín. Aí está precisamente o envío, un pouco pasado, metía a cabeza Collins, continúa dentro de área o balón solto, caeu o gardameta do Club Deportivo Estradense, será novo córner. Pedían falta os xogadores do Estradense, non o entendeu así o colexiado, e finalmente novo córner favorable a Nogueira de Ramuín. Mentres os xogadores visitantes o que estaban pedindo era penalti. O árbitro, aí vai o córner. Sacou en primeira cobertura, a patada a seguir de Iván, a zona defensiva, devolve o balón a frontal da área Nogueira, Pepe Rico, atención aí, porque caeu en zona perigosa Lobo, e será falta
contra o Club Deportivo Estradense, unha falta perigosísima, que ademais hai cartón amarelo para o xogador do Club Deportivo Estradense, para Pepe Rico, falta, repito, perigosísima, prácticamente a 1 metro, metro e medio, como moito, da frontal da área de Toledo, e dende aí, obviamente, o balón ten moitísimo perigo. Sanginés é o home que está colocando o esférico. O dorsal número 15, imos ver se lanza el ou tamén Paulo. Os dos están cerca do balón, pero tal e como está colocando o Coiro, Nogueira dá a impresión de que será Sanginés o home que lance. Estamos no minuto 84. Aí vai o envío, non deixou Pablo, e chega o gol de Pablo. O gol de falta directa de Pablo. Pasou por encima do balón Sanginés, golpeou perfectamente, salvando a barreira a Pablo, e poñía o 3-1 no electrónico da Bayuca, minuto 39, prácticamente xa 40 de segunda metade. Por lo tanto, 5 escasos para que remate o partido. Vence o Club Deportivo Estradense por 3-1. A pelexa que continúa no medio campo. Atención a saída. Cortou agora Guti, meteu o pé Marcos. Vai intentar baixar a Brais, pero xa o balón saiu moi lonxe da súa opción e, polo tanto, directamente a zona da bancada para saque do Club Deportivo, perdón, para saque de Nogueira de Ramuín. Pedía un balón, envían outro desde banquiño e agora sacará Carlos para Nogueira de Ramuín. Aí vai o envío, devolven ya, cortou Marcos, a patada de Marcos a zona de ninguén, chegou para o porteiro, para Roberto. Longuísimo Roberto, non hai dirección no envío, marchouse fora, e será lateral para o Club Deportivo Estradense. Concretamente Guti, ese home que sacará ahora. O central do Estradense, atrás con Pepe Rico. Aí está Amoedo, longo, moi longo de Amoedo. Julián que intenta levar, ou ao menos pelexala. Fai o propio a defensa visitante, complicoulle a vida agora Carballo o seu guardameta, e este sacou o Coiro de encima enviando o balón fora. En saque lateral para o Club Deportivo Estradense será Fafú o home que saque. Diego Castro, José Ramón, que se dou ben a volta no control, intenta chegar apoyando Iván, levou una finalmente Nogueira de Ramuín, ven José Ramón para tentar de axudar defensivamente, e o balón que chega ao que cae a zona de Collins, tapado xa Collins, terá que darse a volta, optou por buscar atrás a Carlos, pelexa con Carlos, atención Unai, hai falta de Unai, a falta que senala o colexiado de Unai, favorece a Nogueira de Ramuín sobre ese home, sobre Carlos, que xa sacou rápido para Collins, abreu e aí fora de xogo, abría Collins sobre a zona de Lobo, pero xa levantara tamén o banderín, o auxiliar de Esparís, Carballo, Gallego Hernández, e polo tanto Guti que sacou xa fora de xogo moi longo a zona de Unai, intenta prolongar Unai, tamén chegar e fixo aí Brais, deixa no medio para Julián, douse a volta, vamos a ver a Fafú que pode ter opción de tiro, envío de Fafú, es primeiro porteiro e logo a defensa visitante sacou o Coiro, que xa volve a controlar Guti, ou polo menos a intentar meter arriba, pero era moi difícil que chegase Unai, por certo, un Unai que no intento de sprint, pois parece que se quedou un poquinho clavado no sitio. Ese era lateral para Nogueira de Ramuín. Esperemos que non lle pasase nada a Unai, estou no vendo a ese home, que agora ten o Coiro sin maiores problemas andando, é un tanque realmente. Iván Fafú marchouse ben, buscou dentro, atención porque non chegou a controlar como quería Unai, sacou a defensa, o último en tocar foi Brais, o colexiado, polo tanto será lateral cando vai haber un novo cambio no Club Deportivo Estradense. En principio está preparado para entrar no terreo de xogo Luismi,
e imos ver quen se vai. Vaise José Ramón e entra Luismi no Club Deportivo Estradense. Aí está o cambio. Minuto 44 prácticamente, 43 e medio. E fixa o adestrador local o cronómetro tamén do colexiado e dalle uns minutos o chaval, a Luismi. Iván, José Ramón. O centro, moi pasado, fora. Era centro, doume a impresión de que non buscaba portería, senón que quería centrar, pero saleulle un chuta a portería, un poquinho alto, pero con perigo, se chega a coller portería sobre a zona defensiva de Nogueira de Ramuín. Roberto, que vai sacar. Cambimos entra xa en tempo de desconto. Quédanos medio minuto para os 90. Collins, que vai xa. Aproveitase Marcos, cae Marcos, non hai falta. Edu que intentou sacar, agora intenta chegar ou vai a facelo Luismi e o balón fora directamente en saque lateral para o equipo ourensán. Leva finalmente Iván, un momento no medio con Marcos, o balón volve á zona de cobertura de Nogueira. Marcos que metía o pé, da pelexa beneficiouse en principio Nogueira de Ramuín, e Unai non foi quen tampouco de chegar para auxiliar, e polo tanto lateral de novo para o equipo de Nogueira de Ramuín en banda zurda, e moi cerquiña dos banquiños. Unai, Pepe Rico, Marcos que aguanta, vaise a un lado, vai a buscar un cambio de orientación probablemente, metía o centro, pegou o coiro en Israel. E imos ver porque o árbitro dá a impresión de que pitou penalti. Pois non sei se pitou penalti ou falta, ou man. No, en principio, man. Man de Israel. O certo é que será, evidentemente, unha xogada de moito perigo. Dá a impresión de que non hai man. Pero en todo caso, atención a Marcos que está buscando, pode buscar portería. E vai Marcos, non, buscou un envío centro, balón dentro e final. Non descontou absolutamente nada o colexiado, un minuto para ser exactos, estábamos agora no 46, un minuto de tempo engadido por parte do colexiado do encontro Esparís Carballo do Colexio da Coruña neste partido que gaña o Club Deportivo Estradense por 3-1. Un partido que tivo en algúns momentos, pois, xogadas que non digo brillantes, pero en todo caso sí, unhas xogadas para ver e para disfrutar con elas, e que son 3 novos puntos no casilleiro de un Club Deportivo Estradense que sigue no sí ou sí nese intento de ascenso a terceira división, o que bautizábamos en esta televisión esta tempada o sí ou sí do Club Deportivo Estradense. Bueno, pois aquí poñemos tamén nos punto e final a esta comunicación. Xa saben vostedes que a partir de mañá estará o partido tamén na nosa páxina web en www.estradatelevision.com e, por suposto, o noso agradecemento á Pastelería Mimela, á Pastelería da Estrada, á Pastelería que apoia directamente o Club Deportivo Estradense e tamén a Estrada Televisión nestes partidos que lles ofrecemos e, por suposto, a Concellería de Deportes do Concello da Estrada tamén patrocinador, copatrocinador destes encontros. Por nosa parte, repito, máis nada, será ata o vindeiro encontro. Saúdos e a seguir disfrutando do mundo do fútbol en Estrada Televisión.